Bueno, pois dos Éxodos a Astarot, que son un dos clásicos, este xa o teño máis dominado. Pois, a verdade, son uns pioneiros tamén en incorporar tamén lendas e tradicións galegas a un Cantos mundo anos levan metal. cantando a Rosalía, por exemplo? Bueno, a Rosalía menos, pero eles cantando dende o ano 83, ininterrumpidamente, ademais, dende Cangas do Morrazo. Foi un grupo que tivo moitísima popularidade, sobre todo a finais dos 80, chegaron a tocar no mítico programa La Quinta Marcha. E, bueno, non, pois ese rock urbano que nun momento dado tamén, pois, decidiron, pois, cantarlle a poetas galegos e non lles foi nada mal, non? Teño música da Rosalía, a Celso Emilio, a Pondal, etcétera, etcétera. Tamén, entre as curiosidades, no ano 99 gravaron o disco oficial do Xacobeo 99 xunto co Refrescos, xa choveu, non? Digamos que popularizan, non? Pois eses poemas, bueno, tamén xa famosos Eu de lembro por sí. Airiños Aires, por exemplo, Lela, tamén. Lela. O que lles faltaba é justamente o que publican neste adianto do que será o seu vindeiro disco, é nin máis ni menos que Neurocarabel, o poema de Rosalía, ese romance, non? Que trata dunha historia de ciúmes, de venganzas, e para iso pois foron as fragas de Moaña con actores coñecidos como Josito Porto, por exemplo. Decir, a mí parecíame Josito Porto, ese mesmo. E Marquiños Drinking, o vocalista de Medo me dá, xunto con Amanda Maneiro, e ali pois rodaron esta historia que dicimos que nos retrotrae ao resurdimento, pero con sons dos 80 que nunca se esquecerán. Vemos un cachiño de Negro Carabel, de Astarot. Así se falin un día, caminiño de San Lois, todo oprimido de angustia, todo ardente de paixón, mentras que ti me escoitabas, reivindicando unha flor, porque eu non vi seus teus ollos que refrexaban traición. Este é o Negro Carabel de Astarot. Que, por certo, se pode, disculpa, están en Eibar este mesmo sábado tocando, dicir que eles siguen en activo. Ah, bueno, pois eso, xa que fan música que sigan en activo. O seguinte grupo que nos traes, aí xa hai un pouco máis de experimentación, non?